A lonxa de Cambados verase renovada por completo. A Xunta de Galicia presenta un proxecto de mellora da instalación no que investirá 1 millón de euros. A intervención permitirá ampliar a superficie da lonxa en 260 metros e redistribuir os seus espazos. Pues básicamente lo que hacemos es despejar la campa de subastas, ampliar 250 metros o 260 hacia la parte del noreste y redistribuir toda la zona baja de baños y oficinas y demás. O proxecto de reforma da lonxa non virá só. A Xunta tamén investirá 300.000 euros en diferentes melloras no porto de Tragove e outras zonas costeiras de Cambados. También estábamos viendo otras actuaciones que tenemos aquí en el puerto, que es la reposición de firmes de toda la zona esta industrial y también del paseo marítimo y del acceso al puerto de Tragove, la reposición de defensas de este muelle que tenemos aquí delante para mejorar el atraque de las embarcaciones y también sustituiremos todas las maderas del pantalán más próximo al dique de abrigo. As obras permitirán mellorar o traballo e a comodidade dos mariñeiros e pescantinas de Cambados. Ao aumentar o espazo, as poxas de peixe e marisco irán separadas. Pero, por exemplo, no mes de decembro e a principios de xaneiro hubo moita pesca, moito choco e entre pesca de choco e zamburiña, pois está todo moi, non hai espazo. O proxecto está pendente do informe municipal. Dende o Concello axilizarán os trámites para facilitar que a obra poida comezarse o antes posible. Unhas melloras de pavimentación en distintas zonas, non só do porto, sino de outras zonas de titularidade portuaria, pero que realmente están xa na trama urbana, como son pois, a zona do paseo marítimo e que se repoñen zonas de pavimentado. Por lo tanto, calquera das dúas intervencións son importantes, interesantes e creo que necesarias, por lo tanto, moi ben recibidas. A previsión é que as obras se liciten ao longo deste ano. Os traballos comezarán no 2024 cun prazo de execución de 10 meses.